Preparación de caldo bordelés. O caldo bordelés é un funxicida de contacto que se utiliza para frutos de horta, para frutais, para vides, e consiste en preparar dúas disolucións, unha de hidróxido cálcico e outra de sulfato de cobre pentahidratado. Procedimento. Preparamos dúas disolucións, unha de sulfato de cobre 0,013 molar, pesando 0,34 gramos de sulfato de cobre e disolvendo en 10 ml de agua. Preparamos tamén unha disolución de hidróxido de calcio 0,07 molar, disolvendo 0,5 gramos de hidróxido de calcio en 18 ml de agua, agitando en agitador magnético. E preparamos tamén unha disolución de sulfato de cobre pentahidratado 0,013 molar, pesando 0,34 gramos de sulfato de cobre en 10 ml de agua destilada. Poñemos tamén en agitación. É importante en esta práctica controlar o pH con papel indicador de pH e controlar a temperatura. Debemos de controlar que ambas as dúas estean a mesma temperatura co termómetro. Temos o sulfato de cobre a 20 grados e temos o hidróxido de calcio tamén a 20 grados. Así podemos xa mesturar as dúas disolucións. O sulfato de cobre sobre a base, sobre o hidróxido de calcio. Controlamos o pH e continúa en agitación, unos 10 minutos aproximadamente. O pH debe de estar entre 6 e 7. En este caso, estaría próximo a 12. Teríamos que baixar o pH. O facemos engadindo máis sulfato de cobre, hasta que o pH estea neste intervalo, entre 6 e 7. Unha vez conseguido isto, a disolución está preparada. Débese de preparar no momento en que se vai a utilizar, non deixala días preparada. Como en este caso está básica, pois teríamos que engadir a modiño disolución de sulfato de cobre, hasta baixar o pH. E así esta práctica remata. Dous vasos de precipitados. Un Erlenmeyer. Unha probeta. Vidrio de reloxo. Termómetro. Variña agitadora. Barriñas magnéticas. Agitador magnético. Espátula. Sulfato de cobre pentahidratado e hidróxido de calcio.